Temos de novo testigo a compañera Sara Garea abrindo esta mañá de luns 11 de maio, un servidor co que lle queda de voz. Intentaremos, pois, falar e coñecer con detalle a programación dunhas festas da Ascensión que xa están aí, que arrancan mañá, que vai ter durante os próximos días pois ese ambiente festivo, ese ambiente que caracteriza as festas máis picheleiras, como son as festas da Ascensión. Xa dende hai días tamén, aqueles que transitan pola Alameda xa poden ver esa característica nora, o resto de atraccións, haberá que comer o polvo, en fin, son as nosas festas. Para coñecelas, pois que mellor que traballar, que falar con aquela persoa, co seu equipo que traballa precisamente para conformar unha programación. Pilar Rueiro, concelleira de Festas e Deportes deste Concello de Santiago, moi bo día. Moi bo día. Antes de nada, xa que leva área de deportes, bueno, logro importante do Obradoiro, playoff que terá que xogar o Compostela, sí. E bueno, que o deporte está dando boas novas para Compostela. Sí, dixen outro día nunha rolda de prensa que o deporte en Santiago está de moda e en forma, e a verdade é que así o demostran os resultados deportivos, porque se hai unha semana subía o Composala de fútbol sala de categoría, este fin de semana a máxima categoría que se pode alcanzar no baloncesto chegounos despois de 2 anos de espera co Obradoiro. Era unha espera, era algo moi esperado. Creo que xa nunca debeu de estar na categoría na que militou estes 2 anos, e a verdade é que, como dicía aquel señor tan importante, me llena de orgullo e satisfacción. É un triunfo colectivo dun equipo, pero tamén de afección, Pilar? Sí, dicíamos outro día, creo que a afección de Santiago e comarca, porque non só imos as 6.000 persoas, non só son de Santiago, tamén son da comarca. A verdade é que empuxaron moito. Eu creo que momentos críticos que foron os de principio de temporada, que non foi, logo despois xa fomos sobre rodas, en ningún momento a afección decaeu, a afección estivo hasta o último minuto, segue entusiasmada, e eu creo que a afección xoga un papel moi importante, que creo tamén que é unha cousa que lle falta, por exemplo, ao Compos, non? E, bueno, a verdade é que eu dicía outro día cando recibimos... Ese empuje, da cidade e da comarca, como ben apuntas. Cando recibimos o equipo, foi unhas cosas que dixen, non? Que cando saes do multiusos de SAR, xa estás desexando que volva a vir o baloncesto. Entón, iso é algo que é moi importante, tira pola xente, pola afección. Como viviches o do Benres? Bueno, como todos. Eu tive unha semana moi complicada, no personal e no laboral, non laboral, pero si no personal, moi ocupada, entón ata que collín o coche para trasladarme ao multiusos, non parei a pensalo, pero cando collín o coche levaba unha dor de estómago, e a primeira parte pensei fascino tan mal. Eu tiña esperanza desde o primeiro momento, como creo que tiñamos a maioría dos afeccionados, pero bueno, que o pasas mal e diste, ostras, e se demos por feito unha cousa que non vai a ser, pero bueno, a verdade é con moita emoción, inevitable que te salten as vaguas de emoción e da tensión que levas dentro, e bueno, a verdade é que parece que ainda non baixamos desa nube na que estamos subidos. Moita forza ao Compos, moita. O Compos Sala, que tamén 3 anos, 3 ascensos, se non lembro mal, ou sexa, tamén, pois... Bueno, temos o hockey Raxoi, que está a punto, certo, o waterpolo, que esta fin de semana se confirmou como subcampeón tamén de Liga. Bueno, a verdade é que, xa digo, o deporte, as Irmás Paniagua quedaron prata e bronce no Campeonato de España esta fin de semana en atletismo, por eso digo, o deporte está... Sí, Luis Penido podio tamén agora nun europeo, en fin. Falaremos de deporte outro día, convidamos, pero imos a falar neste tempo que temos, depois penso que tamén quedará tamén para defender, non? Esta programación no tempo de Hai Debate, sé que existe algún tipo de trifulca con isto das festas, grupo que actuou ano pasado, este ano repite, bueno, unha valoración así pormenorizada de por que estas festas da Ascensión 2026, esa defensa que ten que facer evidentemente a concelleira, despois metémonos xa polo miúdo na programación, se lle parece. Ben, eu sempre digo que as festas son como as cores, todo o mundo pode opinar, e a un gustalle máis unha cousa e outro gustalle máis outras.
Pero nós o que sí que temos é unha liña moi fixa, que é apostar pola cultura de noso, pola música de aquí, sexa do estilo que sexa unha programación para todos os públicos, para todas as idades e todos os gustos, e así por iso programamos o que programamos. Entón, ninguén pode dicir que non hai música de todos os gustos, porque sí que o hai. Tratamos tamén de mellorar cousas nas que fomos criticados en anos anteriores. Por exemplo, este ano sí que vai haber unha orquestra o mércores, que levábamos como 2 anos sen tela, e a verdade é que sendo festivo xoves, tampouco era moi lógico que non houve unha orquestra na Alameda, porque a programación que hai os xoves é para a xente, basicamente era para a xente máis nova, que era o dos Santiago 40 Pop. Entón é lógico que haxa unha orquestra na Alameda. Entón, deses detalles que sempre vas pulindo e demais, entón, pois eu creo que é que se pode pasar moi ben, e se digo, apostando polo noso. A liña programática nestes anos, que sempre que ven a defender a programación da Ascensión, é esa liña, non vai cambiar, non vai mudar. Hai xente que quizáis se apetece ter artistas máis alá dos galegos, que tamén teñen que ter unha representación, pero esa é a liña, non? Quedarnos con oso, potenciar o noso e aproveitar as festas da Ascensión para presumir do talento galego. Mondra, Tanxugueiras e un sinfín de artistas, e tamén outros nacionais que veñen con 40 Pop. Eu non creo que a música en galego, nin a música feita no país baixe calidade a programación. Todo o contrario, penso que sí que lle dá calidade. E se non somos nós, se non presumimos nós das nosas cousas, non vai a presumir outra xente. Por lo tanto, eu creo que sí que hai que darlle, se non lle damos no sitio o noso, non lle vai a dar ninguén. As Tanxugueiras, o ano pasado, cando estiveron aquí, viñan de triunfar en Alemanha, Mondra ven de facer concertos polo país e triunfar en Bilbao, pasou así na Ascensión, pasou no Apóstolo. Hai artistas internacionais, criticábamos o ano pasado no Apóstolo de que non tiñamos artistas internacionais. Enchemos, levamos 3 anos enchendo as prazas da nosa cidade. Creo que non nos dá a razón. Os feitos dannos a razón. Que nos enchamos as prazas quere decir que a programación é válida e sempre para todo o mundo, porque, como digo eu, hasta o espectáculo máis pequeno ten a súa calidade, ten o seu traballo detrás. Son todos os concertos de balde? Son todos de balde, sí. Non hai ningún concerto de concerto entrada de pago? Non entra tampouco na filosofía, non? Das festas da Ascensión. Bueno, eu dixeno aquí en outra ocasión. Eu creo que sí que habría que pensar en algún concerto que sexa de pago, porque as arcas municipais non teñen fondos ilimitados. Si queremos aspirar a outro tipo de concertos, non digo que sexan mellores nin peores, sí que hai que poñer cartos en riba da mesa, e nós, como cidadáns, non podemos pagar concertos que van a 80.000 euros. Entón, aí o mellor sí que temos que repensar os concertos e pagalos. E non creo que nadie fose poñer o grito no ceo por ter que pagar 20 euros por un concerto que estás esperando e que vas a ver a Coruña, non? Bueno, existe eu non o descarto. Non o descarto. Incluso para o Apóstolo. Para o Apóstolo este ano non vai haber que pagar para ningún concerto. Está a programación casi pechada e non vai haber que pagar. Pero non descarto que en anos seguintes haxa que facelo. Que temos, concelleira? Que temos por diante nestes días de festa e de troula e de diversión? Ben, pois a ver, vamos a desmentir un concerto, que anda a xente dicindo por aí que hai un concerto. Non é un concerto, que é o martes 12... Mañá. Unha presentación das Tanxugueiras na Praza do Obradoiro. Non é un concerto. Vale. O estábamos falando aquí en redacción que non é un concerto. Que formato é, entón? Cando presentei as festas, xa non falei de concerto, falei dun espectáculo das Tanxugueiras, que as Tanxugueiras van a facer presentación do seu disco. Entón, non podo dicir máis porque nin eu o sei. Nin eu o sei. Elas presentanse ali, a xente que vai, pero que non vai esperando un concerto. Vale? Xa digo, é presentación. Logo, depois, o Queda dito. Digo, porque depois hai por aí... que non ninguén vaya pensando, vamos a un concerto das Tanxugueiras. Ou xente que me dixo, pero mira, un concerto de pago, un concerto con entrada, é que non é un concerto. Vai haber ali unha escenificación. Unha escenificación da presentación do novo disco. Sí. Dunha banda importantísima. Non temos datos porque elas queren que sexa sorpresa. Efectivamente, claro, entendo. Vale. Logo, eso será mañá xoito. Será mañán, van a estar vai haber montaxe e demais, durante a tarde parece que van a estar por ali, pero o máis... o gordo vai ser de 8 a 10. Vale, perfecto.
E logo despois, o mércores xa, que é o día previo do día festivo, teremos como tradicional concerto do Santiago 40 Pop, e aí, bueno, temos artistas precisamente na Quintana, vidos de todo o país, e tamén hai unha representación tamén galega, porque estarán Tapa de Orella, Quique Varela, que estes días tu eches moito ao seu lado. E logo temos o que, como che dicía antes, a Orquestra na Alameda. E tamén haberá, que non está no programa, pero haberá cantos de taberna pola Rúa de San Pedro, vale? Porque o ano pasado funcionaron moi ben e este ano tamén nos vamos a manter. Logo xa os xoves, así o forte, forte todo, pero bueno, a mediodía temos a banda de música co grupo de Colexata Folclórico Colexata de Sar, ás 12 tamén na Quintana, sairán ás 12:30 os Cabezudos, que é unha das cousas máis esperadas das nosas festas, tanto sexan estas como as do mes de xullo. Teremos o Fol na Rúa cas escolas de baile da cidade, con brincadeira, Sar, Ultreia e Cantigas e Agarimos. Irán polas prazas, pero logo terán, como a todos os anos, a actuación conxunta en praterías a iso das 8 da tarde. Teremos despois o concerto de Mondra, que tamén é un concerto moi esperado dun cantareiro que ademais vive en Santiago, é da zona, pero aparte vive en Santiago. E tamén teremos a Orquestra Marbella na Alameda. E non podemos esquecer a Feira Cabalar pola mañá, tradicional feira en Amio. O venres, aparte das alboradas de pola mañán, que van por distintos barrios e demais, convido a todo o mundo a que consulte o programa nas redes sociais ou en papel, que debe xa andar por aí. Se nós os xoves tiñamos os grupos folclóricos, o venres o que temos son as corais de Compostela. Entón tamén andarán polas prazas, farán tamén unha actuación conxunta ao rematar, e temos tamén o torneo de chave, que isto tamén é algo tradicional das festas do Apóstolo. E logo temos o Composfest. E o Composfest temos tamén grupos tamén relacionados, no Composfest sempre son os grupos daqui da cidade, e temos a Nove Louro, que ainda que todos sabemos que é de Louro, pero vive na cidade. Está moi relacionado coa cidade. Eu, cando fixen a presentación do cartel das festas, que decía que non podía presentalo porque o día seguinte presentábamos, que era un artista que iba a estar en todos os cartéis de festivais deste verán. Ademais, cando actuou na Capitol, creo que as entradas se desfixeron en 20 minutos, xa non había entradas, e foi un concertazo, eu estiven ali, e a verdade é que moi ben, todas as idades, ainda que a rapazada tolea con el. Nove Louro. Lume de Lob, DJ Saya, que é unha artista con orixes palestinas, pero que tamén está afincada aquí na cidade, e a Orquestra La Oca na Alameda. E logo o sábado volvemos a ter as alboradas de mañán, temos tamén temos a festa dos maiores, que eso non se pode olvidar, non se olviden os maiores, que pasen pola principal a buscar a súa entrada, o seu convite, que por en Amio, por 10 euros, e coa actuación de Mar da Vila, que tamén esa sí que é un artista que día é a festa dos maiores? O sábado. Perfecto. 10 euros, comida, como sempre, a fortar. Tamén hai outra vez a representación das escolas de baile da cidade, daqui de Santiago, tamén son máis pequenos, xa non son os maiores como é o xoves. Volve a haber unha actuación no Teatro Principal das Corais, aí xa non é por as prazas, que senón é unificada. Temos durante todo o sábado, desde pola mañán, tamén vai estar a Romería das Flores en Belvís. O ano pasado estivo moi ben, hai gastronomía, hai artesanía, hai actuación para os máis pequenos tamén, que non hai que esquecer que os máis pequenos son os que veñen aí detrás puxando forte. E tamén temos cantos de taberna. En Alameda, outra orquesta. E ás 10 temos o Son Estrella Galicia, que é Alba Reche, que é un artista que xa o ano pasado estaba aí para vir, por circunstancias non puido, e aí estaremos a Alba Reche. E despois o domingo temos ata mediodía tamén sesión vermú na Romería das Flores, temos a actuación da banda en San Martiño Pinario, e rematamos a festa na Quintana cun homenaxe o domingo, Día das Letras. Non podemos esquecer que temos tamén a volta ciclista ao redor da Alameda, que cumple 25 anos. Pola tarde temos na Quintana unha homenaxe a Begoña Camaño, que foi unha persoa que habitou esta cidade e que fixo moito nesta cidade, e que é unha homenaxe con haberá poesía, haberá música,
que empezará sobre as 8 da tarde e rematará sobre as 10, 10 e pico. Os espazos son os que veñen sendo habituais. Sí. As prazas, as rúas, especialmente Quintana, especialmente, bueno, Obradoiro nesa performance de mañá con Tanxugueiras, son espacios característicos. Ás veces se plantexa, bueno, Belvís, que acaba de nomear e demais, son eses espazos. É complicado que cheguen a máis espazos, non? A ver, nos nas festas do Apóstolo sí que levamos o cine aos espazos rurais, sí, levamos outro tipo bueno, levamos algunha actuación máis afora, pero claro, hai que as tensións son 4 días. Entonces, tamén do que se trata é de concentrar máis. Alameda, Quintana e Prazas, pois a verdade é que por 4 días que este aí concentrado. Xa se atou a polémica de si a Nora no mesmo sitio ou non? De momento, a mí non me chegou. De momento non. Pero, a ver, nós temos o plan de protección da Alameda, que aínda está sin aprobar, pero sí que respetamos. Temos unha empresa que está supervisando todos os días as atraccións, porque, bueno, é necesario, e nós tamén para a nosa seguridade e a seguridade da veciñanza. Sí. Pero ese plan o que respeta é que a Nora este aí, que continúe. Se continúe aí no emplazamento que ten. Entón, entendo que é un estudio que fala da erosión, da seguridade, que fala de moitos aspectos que poden recomendar ou non que as atraccións muden de sitio. O que hai que ter cuidado é que cando se montan as atraccións, sobre todo na montaxe. Sí, na montaxe, na desmontaxe, camións, que as maniobras que fan, e logo despois que a propia Alameda non se convirta nun aparcadoiro de coches, porque hai veces que subes vas a calquera atracción e ves que sí que están aproveitando pois para ter coches detrás das atraccións e demais. Iso sí que hai que respetalo. Agora, facendo ordenadamente e nas terrazas tal como están montadas e demais, cun cuidado e respetando o que hai que respetar, que é o espazo, penso que non debería ter ningún problema. Non como para ter unha Nora instalada, non sei se durante todo o ano. Home, todo o ano non sei se daría para estar. Lle quitaría máis xa tamén. En Santiago chove, sí. Pero bueno, tamén en Londres. Tamén en Londres. Tamén en Londres. Sí, pero non sería descabellado. A verdade é que foi unha cousa que nunca se me formulou, ni nunca eu pensei que estuvera aí unha noria todo o ano, pero non, penso que non. Unhas festas que arrancan mañá, que se traballa durante moito tempo, e que ten un orzamento máis menos, como? Bueno, o orzamento é alto, porque as cousas nos últimos anos da pandemia para aquí encareceron moitísimo, pero é un orzamento moi semellante ao do ano pasado, que ronda, a ver, máis ou menos, que tampouco os números están aí pechados, 470.000 euros. O sea, non chega o medio millón máis menos, non? Para vivir estes días de festa e de troula. Sí. Se me permites, sí, claro, hai uns días que vou recordar que son o 8, o 16 e o 17, bueno, o 8 empezaban as atraccións, que foi o venres pasado, e agora o 16 e o 17 de maio, un horario de 5 a 7, e o horario inclusivo sen ruido. Digo, para aquela xente que sexa máis sensible ao ruido e que ia volver, xa digo, o 8 xa pasou, que foi o venres pasado, pero o 16 e o 17 en horario de 5 a 7. Perfecto. E tamén teremos o punto lila instalado na Alameda por aquela xente que queira ou necesite, ojalá que non, recorrer a él tamén de 8 a 1 da mañá, dende o 13 ao 16 de maio. Perfecto. Punto tamén, bueno, que pode botar unha axuda nun momento determinado as persoas. Pilar Loeiro, programación, rematamos o tempo, pero non marcha, porque agora mesmo vamos a entrar en tempo de debate. Vai que o testigo tamén aquí Sara Garea. Imos convidar, como sempre, as 4 forzas que teñen representación no Concello de Santiago de Compostela, pois para falar, como non, destes méritos deportivos inicialmente, e despois, pois, bueno, ver as diferentes aristas, posturas, recomendacións, suxerencias, críticas boas, quizá non sei se non tan boas, para a construción dun organigrama festivo, neste caso cunha liña clarísima dende o minuto 1 de ter unha programación onde os artistas galegos brillen en primeira liña. E así o está conseguindo o equipo de Pilar Loeiro. A xente o importante é que a xente disfrute das festas e o pase ben. Vai chover, non? E o xoves, eu non creo moito nisso, pero o xoves non chove o resto dos días, pero mira, nunca un galego encolleu coa chuvia. Todo o contrario. Que chova, que teña que chover o que teña que chover. Si chove, que chova, xa di a canción. Nada, preparamos todo e entramos en tempo de debate. Graciñas, Pilar Loeiro. Grazas.